A Deputación de Ourense pon en marcha un programa experimental de termalismo contra o deterioro cognitivo leve co fin de afondar na detección temperal de enfermidades neurodegenerativas e na xeración de hábitos saudables como actividade física de mantemento. Este programa é froito da colaboración pública da institución provincial co terceiro sector a través da Asociación AFAOR e basearase no desenvolvemento de talleres de estimulación cognitiva combinados con actividade física de prevención e mantemento na auga mineromedicinal termal das piscinas dos balnearios. A primeira actuación do programa experimental vaise iniciar o día 9 de xuño no balneario Oca Vila de Allariz e o prazo para solicitar praza comezaba este luns 2 de xuño. O prezo subvencionado do programa será de 75 euros polos 4 meses de talleres. Enténdese por deterioro cognitivo leve o declive das funcións cognitivas en grao leve, xa sexa debido ás alteracións atribuibles ao proceso fisiolóxico do envellecemento ou a outros factores sen ser de suficiente intensidade como para establecer o diagnóstico de demencia. O que caracteriza estes procesos son, por unha banda, a perda de memoria e, por outra, a perda de habilidades. Os expertos poñen o foco na importancia non só de identificar esa condición, senón tamén a posibilidade de accións terapéuticas como esta.